Cada ano son botados os océanos do mundo oito millóns de toneladas de plásticos. Os máis pequenos, denominados microplásticos, son absorbidos polos organismos mariños. Pero descoñecemos que consecuencias poden ter para a súa saúde e tamén para a humana. Un equipo da Universidade de Vigo coordina o proxecto europeo EFEMARE con científicos e institucións de dez países distintos que buscan dar resposta a esta incógnita. O proxecto EFEMARE é un proxecto europeo eh, no que participan eh, 15 institucións de 10 países de Europa. Eh, o seu principal objetivo, basicamente, é estudiar o efecto dos microplásticos sobre os ecosistemas mariños. Os microplásticos son os plásticos de menor tamaño, porque eh, os objetos de plástico que todos estamos afeitos a ver eh, no ambiente non se descompoñen, especies, algúns poucos plásticos que son biodegradables, pero o que se fan é irse fragmentando en objetos máis pequenos, entón realmente o que se acumula no mar ao final son objetos de menos de 5 milímetros que son o que denominamos microplásticos. E o que nos plantexamos neste proxecto europeo é estudiar o seu efecto sobre todos os organismos, dende o plancton, deica os peixes. O equipo de Ricardo Beiras, na Estación de Ciencias Mariñas de Toralla, en Vigo, traballa sobre algúns efectos nocivos que xa están xerando os microplásticos no mar. Os organismos filtradores, estas partículas, pois poden atascar os seus aparellos filtradores e ter un efecto, digamos, físico. ¿no? En segundo lugar, os plásticos actúan como vectores de sustancias químicas que hai na auga, que, que se absorben a, a materia orgánica, os plásticos, e que, eh, a, a cando os animales mariños inxiren estes plásticos, pasan a cadea trófica. ¿no? E, en terceiro lugar, para que un objeto de plástico seña funcional, teña un color, teña unha elasticidade, se lle engade en unha serie de sustancias químicas que denominamos aditivos, e eses aditivos sí que poden ser tóxicos. ¿no? Eh, en concreto, moitos deles son eh, disruptores endocrinos, é dicir, son sustancias que afectan ao metabolismo das hormonas. Entonces este este terceiro tipo de efectos é especialmente perigoso e vamos a estudialo polo miúdo no proxecto. Boa parte dos nosos residuos remata no medio mariño, pero semella que esa gran illa de plástico situada no medio do océano é somente unha lenda urbana. Non existe unha illa de plástico no medio do océano, pero a lenda ten unha base real e é que debido á circulación oceánica Eh, o, o, as corrientes acumulan eh, os objetos flotantes no que se chaman os xiros oceánicos as zonas centrales no medio do Atlántico no medio do Pacífico son as zonas onde de maneira natural polas corrientes se acumulan estas sustancias polo tanto non é que se cheguen a ver pero si, sí, si tomamos mostras de agua nestas zonas, teríamos unha cantidade de microplásticos moi alta, máis alta, digamos, do, do promedio. ¿no? Alguns efectos sobre os organismos resultan especialmente preocupantes. ¿No? Moitos dos aditivos de plásticos que se utilizan, eh, por, por exemplo, como plastificantes para darlle flexibilidad a estes plásticos, eh, teñen efectos similares aos estróxenos, ¿no? que son hormonas femeninas, e, por lo tanto, digamos que feminizan os individuos machos destes de, de, de organismos expostos. ¿no? Especies autóctonas serán os modelos experimentais sobre os que traballará o proxecto EFEMARE o orizo de mar, unha especie autóctona, como sabedes, de feito se pesca aquí a, ao pé eh, o, o, seu embrión eh, ten un tipo de desenvolvemento un pouco similar ao dos vertebrados, non? É un, é un é deuterostomado e ten un desenvolvemento embrionario un pouco similar. Entón, é un bom modelo para ver esta, esta toxicidade sobre as fases embrionarias da que falaba antes, é eh? un dos organismos que nos imos a utilizar. Pero se utilizarán outros, se utilizarán peixes, se utilizarán mexillóns para ver est estudios de acumulación, en fin, unha batería amplia de organismos. Dende a Universidade de Vigo, o Grupo Ecotox coordina o Proxecto Europeo FEMARE con 10 institucións de investigación de todo o continente. O seu objetivo, coñecer os efectos dun mar de plástico.